Durante o mes de xullo, a pintora María Jesús, máis coñecida como Chus, expuxo na Casa da Cultura as súas obras de arte, as cales algunhas ten almacenadas dende que era cativa. A autora móstrase satisfeita co traballo, que foi de agrado para todo aquel que tivo a sorte de pasarse por ali. Estuvo expoñendo no mes de xullo na Casa da Cultura. Como foi a exposición? Pois ben, eu estou moi contenta porque foi así sin contar, un pouco improvisada, digamos, non? Tiña os cuadros aquí un pouco almacenados e a xente que me conocía dice, pero por que non expós? Digo, bueno, pois por que non? E así foi, estou contenta, sí, sempre está ben. Aínda que de estilo variado, a artista gustalle reflectir nos seus cadros movementos como o impresionismo ou, por outra parte, captar momentos da vida cotiá. E que tipo de cadros expuxo? Bueno, teño un estilo moi variado, porque ademais é unha retrospectiva da obra de cando era unha rapaza hasta ahora. Entón hai diferentes estilos. Entón, gustame o impresionismo, entón cando vexo algo que me interesa, atrapo ese momento e é o que pinto, é como é un... A ver, o arte penso que é algo libre, entón nese momento, pois o que me diga nese momento, pois, ala, dá rienda suelta, non? Bueno, pode ser un abstracto, pode ser, pois isto, como isto, pois, nada, que atrapas o momento, é un retrato da miña mai, e bueno, así, este que é máis impresionista. Diferentes estilos, me gusta. O sea, que hai un pouco de todo, hai retratos, hai... Un pouco de todo, sí, un pouco de todo. Sí, o retrato gústame, non é o retrato así de pose rígida, senón o que non sei, espontáneo, non? A vida cotidiana que estás facendo, eso é o que me gusta. Sí, unha aficionada, que non pretendo nada, divertirme nada máis. E en que se inspira a hora de pintar? Pois é o que che decía antes, que me vexo algún paisaxe que me gusta e ao mellor levo a cámara e fagolle esa foto e atrapar o momento, a luz e inspiro-me neso, nas cousas que me gustan. O mellor, pois, teño un cadro que é un cabalo e ten unha historia, leí no periódico, ten unha historia moi bonita. Entonces, pois pintei o cabalo, non sei, inspiro-me na belleza, no que me sugiere naquele momento, eso. E en que estilo se sente máis cómoda? En todos un pouco, eu creo que sí. O que máis me gusta é, por exemplo, chegar un día e coller os pinceles e, sabes, a veces tamén me gusta a minuciosidade porque dices, bueno, pois a ver se son capaz de facer isto e o faz un pouco. Eu síntome ben en calquer estilo, a verdade é que sí, pero bueno, coller o pincel e desbarrar e facer cousas, eso gustame tamén. Depende tamén un pouco do estado de ánimo. Depende do estado de ánimo, sí, tamén, sí. Se estás un pouco tristón, se estás moi alegre, o color influye, entón sí. Aínda que non ten previsto facer máis exposicións, non descarta a posibilidade de facelo. Despois do éxito acadado, dende Tele20 animámola a facer máis e dámoslle parabéns polo traballo feito. Pensado expoñer en algún outro sitio? A verdade non son moito de exposicións, prefiero pintar para mí, e a xente que me conoce, pois enseñar os cadros, pero realmente non son moito de exposición, non me chama, hombre, a non ser que me insiste, bueno, pois me animo. As colectivas, sí, cando é un grupo de xente, se me pide un cadro, pois non me importa. Pero individual xa me costa un pouco máis. Bueno, pero esta exposición da Casa da Cultura foi un éxito, non? Espero que sí, que haxa gustado, sí. Sí, para mí sí, porque, bueno, sempre che gusta enseñar aos demais o que faz. Deixámoslles cunha mostra do que foi a exposición a continuación.
Música